Moi boas e benvidos ao oitavo videotutorial de AutoCAD en Mallando Neira. Ao igual que nos videotutoriais anteriores, imos seguir explicando algúns comandos de AutoCAD. Hoxe imos comezar co de descompoñer, pero para iso precisamos ter un rectángulo ou un polígono feitos. Aquí. A ferramenta de descompoñer serve simplemente para convertir o que sería un polígono complexo, como sería un obxecto complexo, como que sería este polígono ou este rectángulo, que como podemos observar, según os temos, o traballar co pinzamiento traballan como un único un, ou por exemplo facer un desfase ou equidistancia traballan como un solo, sen embargo se estivera con liñas ou facer equidistancia traballarían independentemente. Pois o comando de descompoñer serve precisamente para convertir estes obxectos complexos en simples liñas independentes. Ahora, se facemos, por exemplo, unha equidistancia, vemos que traballan independentemente. Moi ben, o seguinte comando que imos explicar é poliliña, que sería este. Está moi relacionado co que acabo de explicar. Precisamente vale a poliliña se, por exemplo, nunha liña facemos un debuxo calquera e que a poliliña facemos un debuxo non idéntico, pero si similar. Agora seleccionamos a poliliña e está seleccionada toda como un obxecto único, mentres que seguimos as liñas que acabo de debuxar, xa selecciono, están seleccionadas independentemente. De feito, como podes observar, teñen un pinzamento intermedio que a poliliña non ten. As utilidades da poliliña, bueno, a primeira utilidade, por exemplo, relacionada con comandos que xa vimos, é a hora de facer unha equidistancia. Seleccionamos esta dimensión, por exemplo, facemos a equidistancia desto e fainos a equidistancia de todo o conxunto. Sen embargo, se a facemos das liñas, temos que ir unha por unha, despois retocándoas, por exemplo, con chaflán ou algo similar. Outra ventaxa que ten sería a hora de facer, por exemplo, unha esquina dun cerramento, como explicábamos outro día. Se fago o mismo cerramento, xa me fai só a esquina. Sen embargo, se o chego a facer cas liñas por separado, tería que ir recortando as unha por unha ou facendo chaflón ou algo similar. Outra das utilidades das poliliñas é a seguinte: temos unha poliliña calquera, por exemplo esta, e cerrámola. Entón agora seleccionamos o obxecto, clicamos co botón dereito, damoslle a propiedades e salenos esta ventaniña. Se buscamos a parte de moita información que probablemente ainda non recoñeceredes, danos aquí unha que se chama área e outra longitude. A área evidentemente dá en metros cadrados, bueno, en unidades cadradas, e a longitude dá en unidades. Perdonade que sempre diga metros, pero que de usar en edificación estou acostumbrado a traballar sempre con metros, entonces xa o teño moi asimilado, pero en realidade serían unidades cadradas. Entón tería esta forma, tería unha área de 1,4546 unidades cadradas, e tería unha longitude, é dicir, un perímetro de 7,15 unidades. Isto é moi útil, por exemplo, se facemos unha planta e queremos saber a área de unha habitación ou algo similar, podemos facer o perfilar a habitación con a poliliña e xa estaría. As poliliñas dan algunha utilidade máis, por exemplo, imaginemos, pero isto vale para debuxos pouco exactos ou algo así. Imaginemos, por exemplo, que facemos unha serie de liñas calqueras, pum, pum, estas. En principio son liñas calqueras, non son poliliñas. Se lle damos a PE, que sería editar poliliña,
espazo, dinos que designemos unha polilinia. En realidade non temos polilineas feitas, temos liñas. Seleccionamos unha liña calquera e pregúntanos se queremos transformarla en poliliña. Decimoslle que sí e danos varias opcións. Danos a opción de cerrar, de xuntar, grosor, etc. Por exemplo, comezamos con xuntar, damoslle a J, damoslle o espazo e seleccionamos esta primeira e máis o resto todo. Dámoslle, e bueno, doulle outra vez espazo para sair da aplicación para que vexades o efecto, e como podes observar temos unha poliniña xa construída. Para poder facer isto é preciso que as liñas que seleccionemos unha empece onde acaba a outra, é dicir, non valería, por exemplo, facer isto, ahora recorto esta esquina e decir que estas dúas convertirlas nunha única poliliña non podería, para eso terían que empezar unha onde acaba a seguinte. Entón, agora temos esta poliliña, volvo a dar a esta poliliña, xa teño seleccionada, doulle PE, espazo, e danme máis opcións, como grosor, que sería para precisar o grosor da liña, por exemplo, este, e xa lle dá ese grosor a toda a poliliña. Non é moi útil, xa que xa vos explicarei como se fan os grosores máis adiante. Bueno, non é moi útil en xeral, algunha aplicación concreta sí que pode ter. Como podemos observar, dannos máis opcións, por exemplo, cerrar, que cerra o polígono, ou curvar, que sería KV, que é a letra que ten en mayúscula, sería esta, ou clicando co rato, e fainos unha curva das liñas que temos debuxadas. Se a poliliña non é tan exagerada, como era este caso, por exemplo, esta, damos outra vez, citar poliliña, V para curvar, e fainos unha curva máis ou menos semellante á poliliña que temos feita, con diversos pinzamentos que agora poderemos mover. Se dades a deshacer, PE, se dades a SP-line, tamén non la curva, pero curva non dunha maneira distinta, de maneira que se movemos un dos pinzamentos, como podes observar, aquí non queda continuo, non queda curvado e suave. Sen embargo, aquí, que sí que está feita con SP-line, se tiramos dun pinzamento para un lado ou para outro, sí que nos permite deixar as curvas. Outro comando para facer a SP-line sería esta, sería precisamente marcar as liñas iniciais que tiñamos, por exemplo, na poliliña. As poliliñas son moi útiles, xa vos digo que para achar áreas eu sempre é o que uso. Isto foi todo por hoxe, agardo que desfrutarades, vémonos no seguinte video tutorial. Saúdos.